Cando me pediron ler un texto alleo, escollín, e non podía ser de outra maneira, unha peza de teatro infantil. Nesta ocasión é un texto de Euloxio Ruibal, un dramaturgo clásico das nosas letras e da nosa escena. Euloxio fixo moitísimo polo teatro infantil. De feito, con este libro, Brinquemos o teatro, marcou unha época e foi a base de toda unha xeración de nenos e nenas na escola galega. O texto que vou ler é un monólogo titulado Todo un loriño. Un papagallo elegantemente traxeado, moi adobiado, con anéis nas mans, reloxo de cadea no chaleque, bota unha bofarada e diríxese ao público, con xesto ampuloso e voz engolada. É conveniente que antes de nada, meus amadísimos loros, loreiros, loriños e loreteiros, irmáns señalados, xamais esquecidos, de cote apreciados, é conveniente, digo, que saibades da súa teima en facer de min todo un home. Mais eu sempre vivín, sentín e profesei como unha ave. Xamais renunciei á miña condición de papagallo. Desde o mesmo momento en que tiven relación cos humanos, cando con raposería e falacia un emigrante galego me atrapou aquí nos nosos eidos e engallolado me levou con el á súa terra, souben que debería resistir ata o final. Os loros, pensei, por moito que nos pedicheen, loben ou obriguen, debemos manter alta a nosa testa, sentirnos orgullosos da nosa plumaxe, do noso peteiro, da nosa sapiencia. Debemos ser fieis coa nosa caste, coa nosa familia, cos nosos irmáns. Os papagallos, matinéis sempre, debemos ser toda a vida loros e non pretender nunca ser reis señores, pavos reais, cisnes ou pitas do monte, ni moitísimo menos, aínda, cabalos, leóns, chimpancés ou homes. E homes peor que nada. Son os seres máis ruinceiros, viles, cruéis e inhumanos de todos cantos poban este mundo. Por iso foxín da súa beira e por iso veño dicirvos que vos gardedes ben deles. A miña experiencia debe ser aproveitada no noso beneficio. O primeiro que lle fan a un papagallo nada máis apoderarse del é poñerlle un alcume, dinlle Secundino, Filiberto ou Sinforiano, e fican todos cheos de razón os moi presuntuosos. Despois ensínanos as súas linguas para o que nos teñen por ablenciosos, xa que os moi parvos falan moitísimas e non unha soa, como nós e como a maioría dos animais civilizados. Aínda que viría sendo igual, pois moitas veces non se entenden nin os da mesma fala. Ensínanlle a un, como me ensinou a min o emigrante galego que me deu caza, non o idioma completo como debería ser, coa súa prosodia, a súa semántica, a súa sintaxe, a súa gramática parda, a súa semántica, como din eles non, senón tan só as máis feas e noxentas palabras, as máis malsoantes. Fannos decir borracheira, porcallada, asasino, xenreira, trampa, escopeta e outras polo estilo. Incluso chegan a obrigarnos a pronunciar correctamente ladrocinio e traidor. O emigrante, ao arribar a porto do seu país, trocoume por non sei que favores a un próspero contrabandista e deixoume sen sequera un adeus, un alomiño ou unha palabra fermosa.